A N550 divide en dous a parroquia de Carracedo, no concello de Caldas. En 2 kilómetros só hai un paso de peóns, o que leva a veciños e peregrinos a ter que atravesar a estrada poñendo en risco a súa seguridade. Os veciños da zona levan anos demandando que se instalen 2 pasos de peóns en 2 puntos clave, no Cruceiro e en Casalderrique, un treito de 3 carrís. Os veciños teñen que cruzar as bravas, porque claro, non van a ir 1 kilómetro para arriba e outro kilómetro para baixo, para vir aos bares, ás tendas, á farmacia ou simplemente ir á casa de outro veciño ou á iglesia. Entonces é moi complicado para os veciños tamén, que é o que máis reivindicamos nós. Pero tamén pensan nos milleiros de peregrinos que pasan por aquí percorrendo o camiño portugués. Están rexistrados o ano pasado, por exemplo, 95.000 peregrinos anuales. Esos rexistrados, que pasan algunha xente que depois non vai coller a compostelana. Entonces pasan miles de personas todos os días, cruzan 2 veces, correndo e co peligro que eso conleva. Camións frenando, bueno, porque é unha nacional 550, é unha nacional, pasa moitísimo tráfico, está moi concurrida, e bueno, situacións de peligro, sobre todo no paso de Casaldarrique, que é o do final da parroquia, que hai máis de 3 carriles, vale? Hai isletas, carriles de entrada e tal. Entonces, aí vese que máis hai unha curva antes, non se ve ben vir os coches, e bueno, xente correndo, xente parada no medio da carretera. A veciñanza comenta que por sorte aínda non houbo que lamentar ningún accidente, pero advirten que as situacións de perigos se repiten todos os días. Para veces casi se queren meter diante dos coches, hai veces estes que veñen da fora que non conocen, e a veces, sí, e cando chove ainda é pior. Porque cando chove, veñen todos mollados, todos tapados, e non ven a carretera. Se hubiera un paso de cebra ou algo que lle marcara, pois, estaría mellor. Ven xente de todos os países do mundo por aquí. Estamos moi orgullosos de que veñan, nós, pero tamén lle queremos ter unha seguridade. Para nós, é máis para a xente que pasa, para que non digan, isto que é tercermundista. Entendes? Por iso, a ver se fan algo. Agora, a Asociación Carracedo Fala está disposta a conseguir o que de sempre foi unha reivindicación da parroquia. Acaban de poñer en marcha unha campaña de recollida de sinaturas para reclamar ao Ministerio de Transportes que tome medidas. Desde a Asociación Carracedo Fala estamos intentando recoller as firmas entre os peregrinos tamén, entre os veciños, e bueno, os que nos visiten, unha recollida de firmas. Vamos a deixar nos bares da parroquia, e máis na farmacia da parroquia tamén, papéis para que a xente vaya firmando, vale? Vamos facer campañas para conseguir durante todo o verán para conseguir o máximo de firmas posible. A campaña que puxeron en marcha está en varias linguas, mesmo en inglés, para que tamén os peregrinos que pasan por aquí apoien a causa. Confían en que con esta iniciativa se atenda a súa petición, pero non desbotan outras medidas de presión, mesmo algunha manifestación, para conseguir que por fin Carracedo deixe de estar separada por esta estrada.